A situación económica tamén fai mella nos seguros, xa que o incremento das primas modificou o mercado. O sector pide traballar de forma consunta coas empresas para facer un bo uso dos seguros. O sector dos seguros está a pasar por unha época complexa. O contexto económico cambiou o panorama xa que as subidas da inflación e dos prezos tamén repercutiu no incremento das primas de seguros, o que mudou o mercado. Tiñamos duns anos cunhas primas, eh, bueno, nuns márxenes, eh, nun abanico de precios bastante concreto e, bueno, a verdad que ahora o cliente está se sorprendendo da, da subida. Pero ven basicamente deste tema que che conto. Ademais, temos un, un problema, as corredurías, as, as compañías, perdón, teñen un problema añadido que é o tema do, dos gremios e da escasez de personal que hai en moitos aspectos, pero no sector da construcción é eh, moi llamativo tamén e, todos, bueno, los tamén están sufrindo estos. Digamos que bueno, eh a verdade kedouse a a tormenta perfecta para que houbera un incremento eh importante de de primas. Aumento que se ve reflectido nos seguros persoais e tamén nos empresariais hai un tema añadido con respecto á empresa e é que, bueno, que hai determinados sectores industriales eh, que son tremendamente bueno, os problemas de sinistralidad que estiveron dando foron moi importantes e ahora mismo a verdade é que están bastante castigados por, por castigados polas compañías no sentido de que é moi difícil eh, ahora mismo asegurar ramos como alimentación, ramos como frío ramos como eh, temas relativos, por exemplo, ciclaje, etcétera, etcétera. Sinala que é preciso que as empresas e as traballen de forma conxunta para solucionar esta situación. Apostar por pola importancia que ten o seguro de facer un bo uso do seguro, en canto ao tema industrial as empresas, bueno, mmm van a ter que facer un tema de gerencia de riesgos importante, adecuar as súas instalacións para minorar un posible siniestro de incendio. Eh, bueno, temos que facer, a verdad, unha, unha labor conxunta, porque o que sí que hai que ter en conta é que, é que o seguro é moi importante para o desarrollo eh, empresarial de, de socialmente. vale Non sei se somos conscientes, pero... Eh, hai riesgo desde que nos levantamos hasta que nos deitamos. Agora o sector ten que adaptarse aos tempos que corren, pero sen perder a súa esencia. Non temos que olvidar a filosofía, vale, o seguro é unha bolsa común donde todos imos metendo eh, unha cantidad de diñeiro e eh, que, se, que a prima, a prima que pagamos polo seguro, é eh, a prima o que pagamos para dominar a incertidumbre eh, do que nos pode pasar. Eh, é difícil entender porque ti cando pagas unha prima de seguro se non levas algo a cambio inmediatamente, bueno, é eh, costa entender eso, pero o que estamos facendo, insisto, en minorar a incertidumbre eh, do que nos poda pasar e ter un saco común, un fondo común entre todos, é unha mutualidade de ese riesgo. García apunta que cada vez hai unha maior concienciación social da importancia de contar con seguros, en de que na situación económica actual non todos poden asumilos hai xente que pola súa situación económica pues, opta únicamente polos seguros que son obligatorios e logo, bueno, a medida que a situación económica o permite, pois, pues, bueno, cada un vai asegurando máis, máis cousas, non? En García Sánchez contan con correduría, ademais de xestión inmobiliaria, para buscar a mellor opción para as persoas. Como gestores inmobiliarios, bueno, pues eh, intermediamos na no, venta, no alquiler de, de todo tipo de, de propiedades e como correduría, eh, bueno, traballamos con las, as principales compañías de seguros a través de Spabroc, que é a asociación a que pertenecemos, traballamos determinados produtos específicos moi centrados no ámbito do autónomo e da empresa. Gústanos falar de que facemos, gerencia de riesgos e e bueno, como o facemos? Pois con moita formación, con moito servicio e con moita experiencia.